Estréase con gran éxito na Pobra do Caramiñal a webserie A Partida, feita 100% na Pobra. Centos de persoas acudiron ao estreo no Teatro Elma. A proxección dos capítulos 1 e 2 da webserie A Partida da produtora Bolfins logrou un gran éxito na súa estrea. Centos de persoas se achegaron ao Teatro Elma na Pobra do Caramiñal, onde se realizaron dúas proxeccións, a primeira de carácter privado, e xa unha segunda para o público, formándose nesta longas ringleiras para acceder ao teatro. O alcalde da Pobra, Xosé Lois Piñeiro, que recibiu un agasallo do equipo pola súa recente paternidade, felicitou a todos e cada un polo seu traballo, destacando a importancia de colaborar dende o Concello para que traballos como este saian adiante. Sabíamos que podía ser un éxito e está sendo un éxito desde o principio. A xente que me falou da webserie me dixo que espléndida. Quero darvos as gracias por estar aquí a todos, aos membros da corporación. Xosé tiña unha pequena imaginación do que pode ser o futuro, sentado ali con Emma no meu sofá, imaginaba ben na tele dentro duns anos, 10, 15 anos, ali sentado aí con ela, e Lois Vasallo, pois nunha alfombra vermella por aí, nos mestre Mateo, mellor, o mal estará. A produtora Bow Films, creada na Pobra, traballou durante 10 meses na creación da webserie, para o cal contou cun equipo integrado por 50 persoas, entre os cales hai recoñecidos actores e actrices galegas. Hai 10 meses, cando fón a contarlle a miña muller que escribira un guión un pouco loco, díxome ti, non sabes o que estás facendo, vamos a arriscarnos. Contei aquí ao meu amigo Adrián, e tamén me volveu a dicir o mismo, que onde me metía, non sabendo onde me metía. Dixe, non, hai que lelo para entender un pouco. E non entendeu. E de segunda vez volveu a ler, dixe, bueno, parece que podemos sacar algo daqui. Pouco a pouco fomos meténdonos máis a fondo cada vez, e démonos conta de que realmente era un proxecto moi interesante, ao cal se foron sumando moita xente daqui do Barbanza, que é o núcleo duro daqui da webserie, así como un equipo tamén de Coruña que veu a reforzarnos. E nada, o que se sumaron moi boas actores, todos eles que están aquí e os que non están, que foron os que realmente merecen todo o mérito deste proxecto. A partida é un thriller de 5 capítulos que comeza cunha partida de póker, rodado únicamente en espazos da Pobra do Caramiñal. Os dous primeiros capítulos son 5. Isto ao principio iba a ser unha película, pero dixamos, bueno, igual se fai moi larga, se facemos unha webserie en 5 capítulos é máis fácil de consumir, así que ao final foron 5 capítulos, os vamos a ver 2. Moitas grazas, e se vos gustan podedes volver, vamos a hacer 2 pases hoxe, para que podes facer un pase para o resto do pobo e quen queira vir ata completar a foro. E o próximo domingo 14 vamos a ver o capítulo 3 ou 4. Si vemos que temos máis... O domingo 14 de outubro estrearanse os capítulos 3 e 4, mentres o 21 será o turno do capítulo final que irá seguido dunha charla coloquio.